Troido, nós non temos disfraz, pero ímolo remediar. Imos con Lía Novoa. Non sei se deixaron algún, Eu creo que sí. Veña, imos con Lía de non disfraz. Vamos a falar con Lidia. Que eu creo que a... Mira que guapos, que guapas, Que maravilla. Oh. E a tenda que máis disfraces vendedes, home, non sei se de Galicia dende logo, pero de Europa, podes decir uno. Bueno, unha das que máis de Bueno, España. falache antes de miles de pedidos. De canto falache do xogo da Lura? Do xogo da Lura, 13.000 pedidos tivemos 13.000. este entroido. Non 300, non 13.000. Cuidado, Non dai 13.000, hai 13.000 persoas que se van disfrazar disto. Este é da Lura tamén, non? Sí, o que máis pedidos tivo foi este, pero é verdade o que decía antes que o que queren disfrazarse de grupo, pois hai como moitas posibilidades dentro da hai mesma varios. serie. Está o chándal de xogador, está este que o que Sí. máis quere todo o mundo, está incluso o da moneca, bueno, hai moitas posibilidades e por isto tamén fai que se venda tanto e que a todo o mundo se Home, saca un a disfraz. serie con máis, non? Porque hai outra serie, algunha serie máis que saque disfraces ahora? Algunha serie? Bueno, non, máis ben de películas, tamén Xa. trouxemos de Inside Out, esos das emocións que tamén a xente lle gustou moito, pero... ese disfraz está moi ben, ves? Sí. Claro. Aí temos Xa por aí do- o disfraz de alegría, de unha das emocións. Dos Gustou moito dos este ano. tornechos xa non che piden disfraces, non? Non tanto. Pero mira, pai, mira que exemplo temos aí. Que maravilla, Como se Que chamaba temos vostede? por aí? Mari Carmen. Mari Carmen, aquí, unha vez que poñemos o disfraz, hai que facer do propio... Como faría un peixe? Non faría un peixe, Sí. nadar. Non? A sardiña, non? A ver que fai agora da fregona. Que espectacular, Está moi ben o disfraz. Abriga, Sí, sí, sí? moi cómodo. E si quisieras tomar algo, podes sacar os brazos. Sí. A ver. Fantástico. Sí, é para ir ao baño, é un disfraz cómodo para iso, Non, que tela de... É de verdade. Sí, sí, de fregona. Igual Hai habería que material estudiar. de fregona? Fregona real, típica sí. fregona clásica. O sea, poderías Amarela. despois empregalo nos días de acotío e o mellor fregar así. Tranquilamente. Isto Sí. vale para limpiar. Moi ben. Non sei se máis ou menos canto custa cada disfraz dos que tedes na tienda. Non sei se hai unha horquilla moi amplia de prezos ou non. Hai unha horquilla ampla, pero o precio medio está en torno a uns 25 euros, máis ou menos. Temos opcións dende 8 euros e temos disfraces hasta de coleccionista que chegan aos 1.000 euros. Pero son todos de venta ou hai de alugueiro tamén? No, todos son de Todo venta. é de venta, non? Sí, sí, todos son de venta. Verdad que temos que preguntar de que Cuidado, ven que- disfrazado él. Como te chamabas ti? Samuel. Samuel, de que vas disfrazado? Acabo de entender ahora mismo, Sí, eu non. Eu ainda non entendín. Sí. Non entendiche? No. Ah, ti puxeronche e non sabes. Home, tú eres un neno e o... En riba. En riba de que? Ah, Dunha acabo de cigüeña. collelo. Si Ah, camiña, da si cigüeña, camiña... claro. Claro, tens que poñer acento francés. pero- Claro, da cigüeña. Claro. Non é argentino. Bueno, pero en teoría viñan de París, non? Pues ben, non sei verdad. De París. Sí, señor. Está ben, Ali está no ben pueblo logrado. veñen do hospital. Pois é, bueno, chulo este disfraz, Dá que pensar. E despois os clásicos, non? Vemos aquí o de este que é de pirata. Sí. O pirata é algo que parece mentira porque é pirata algo de gusta toda a todos os vida, anos. pero de verdad que todos os anos está entre os máis buscados. Todos os anos hai piratas. Sí, sí, todos Sempre os houve anos. piratas. Sí, e segue habendo, porque hai Payasos, outros... payaso tamén hai. Payaso tamén é lo que... Pero o Cales pi- son que hai sempre? Pirata. Pirata, vikingo, Payaso. que se puxo Vikingo. antes, sí. O vikingo. Mira, esta que bonita, E ese, por exemplo, que antes falabas de series, os disfraz dos Bridgerton, tamén é algo que moita xente está pedindo, estes disfraces así de época, con esas máscaras... Bueno, este ano sempre tamén. Este era o disfraz máis vendido de Don Disfraz ata que chegou o xogo da Este. Lura, o Super Mario. Super Mario, ¿Ah, sí? pero sigue Ademais, habendo. sigue habendo, e sigue sendo algo que, mira que xa ten anos, pero cativos, maiores, ano tras ano, de verdad que o Super Mario é algo que gusta moitísimo. E mira, ten Super Mario, ten aquí por... Bueno, para os nenos, para que podan ir ao baño facilmente. sí, sí. Dixéronme que este ano tamén se leva moito de Sony Angel, pero eu non sei o que. Sony Angel, esos anxos que se puxeron de moda que se pegaban da parte de detrás do móvil, vos dades conta? Ah, sí. Entón, pues o vale, disfraz son unhas alas que temos aquí e despois hai diferentes temáticas para a cabeza. Aquí vale. trouxemos unha cabra e un pato. Entón, podes ir ca roupa que queiras e levas as alas e despois a cabeza do temática que queiras. Xa hai que disfrazarse, Roberto. Tens que Temos poñer ali algo. un de astronauta que eu tamén creo que se fixo sempre, de astronauta, non? Astronauta tamén, de verdad, que é outra das cousas que Bombeiros. xunto cos bombeiros, Oficios, non? policías, Así, moito. E policías. este abriga ben. Tienes razón antes, Raquel Atanes, que a hora de escoller un disfrace hai que ver se é doado ir ao baño. Ti con este sería doado para ti? Sí, por que non? Porque para unha peza ou dúas? Unha. E xa é máis complicado, non? No. Dá máis traballo. Non. Entón así un pouquinho, Ti es de facer o disfraz ou de compralo? de compralo. De compralo, a última hora, non? A última. E nos en Galicia diferenciarémonos de resto de España, sabes, en
Nesto que acabamos de falar agora, de cales son os disfraces que máis se usan ou será igual? A verdad que a día de hoxe está todo bastante... Claro, é moi global en xeral, todo, vemos que as tendencias, Claro. incluso en toda Europa, ves que moitas cousas coinciden. Despois é certo, bueno, que haberá algúns sitios nos que se pidan máis unhas cousas que outras, pero en xeral hoxe en día as modas son bastante globais. Hai que Estamos decir vendo que tamén sí. aí uns clásicos que son os de época. Exacto, o dos Bridgerton. Ah, eso serie. debía sí, ser son a os de serie, Cristo. ¿no? Sí, Ah, era este é como serie. este que Aí tens aquí, Vale, ves? vale. Entón estos, pues, con pelucas... Este para min é con- espectacular, cuidado. Sí. Este é precioso, Claro, entendo que tedes moitísimas referencias distintas, non? Sí. Nos temos, pois mira, aproximadamente unhas 20.000 referencias diferentes. O sea, que Iso quere podedes... dicir que hai 20.000 disfraces distintos. disfraces e accesorios, complementos, vale, entre todo. 20.000 disfraces. Pero temos moito para elexir, a verdade é que sí. E como vamos de tempo? Estamos a tempo aínda para escoller disfraz, para coller o que quede xa de último? Como estamos? Estamos a tempo todavía. É Vale. verdade que xa hai cousas que se van esgotando, pero bueno, nós ademais enviamos en 24 horas, entón a xente pode mercar ata o día de antes que o necesite. Vale. E bueno, tendo tantas referencias, ainda quedan cousas, a verdade, que ainda hai onde elexir. Outro día escoitei que non existe o disfraz de xabaril. Que moito falamos aquí do xabaril no programa. Non hai disfraz de xabaril? moi Diría difícil. que non o temos, diría que non. Claro, pero faz de de memoria. xabaril de TVG, do clube, Claro. Sí, porque senón como faz un xabaril? Hai que facer o disfraz de xabaril, eh? Vale, Eu creo que anotamos. estaría moi demandado, eh? Anotamos. Queredes desfilar nun desfile de entroido? Home, están Sí. deseando, claro, normal. Faino ben, con amenazas. Este, ademais, Pero poñerlle ten música cola. ou algo, non? Pero mira como leva a colita Mira que cola, levantada, ves? Para que se mova, está. Sí, sí. Este está estupendo. Eso para mollar a sardiña, verdad? Pasa que non vai moi cómoda, que vai moi tesa, que miña. Vai tesa, sí. Vai un pouco tesa, verdade? É que eu sou moi tesa. Queres desfilar? Pero tens que facer un xogo de fregona. Pero mira, é que leva, está poñendo cara de fregona, que non é fácil, Poñer cara de fregona, Non é fácil porque pode tirar as cousas tamén que está ao lado. E cales son os disfraces que hai máis para... Porque hai moito para ir dúo, para ir dous. Sí, hai moita parella, entón Claro. hai xente que lle gusta e ir a xogo, pois se eu me poño a vikinga bueno, co vikingo, o Bridgerton co Bridgerton, pero despois Ei, tamén hai xente que cuidado a lle Nécora gusta como desfilou, facer combinacións. Por exemplo, un dos peixes con un pescador. Sí, señor, aí o O ten. bebé, pois podería ir con un Espectacular. abuelo ou con unha abuela, por exemplo. Ovación, levantouse o público en pé, Claro que sí. Señor. Emocionaron. Este es un Moi ben. aplauso dos vosos vecinos. No. Moita chulería aí, moi ben desfilado. Bueno, animarse, disfrazarse. Claro que sí. Buscar o disfraz. Moitísimas grazas a esta xente maravillosa que se animou a disfrazarse. Moitísimas grazas, Lía, un ano máis. Agardemos que teñades un entroido pois exitoso nas ventas e tranquilo tamén nas últimas horas. Moitas gracias. Aquí non hai un día tranquilo. Quen será? O teléfono vermello lévalo ti, eh? Outro Clodomiro non pode ser. Había 12 en Galicia, eh? Había 2 horas. Aquí Clodomiro non hai xente... Non sei quen será, a ver que pasa. Quen anda aí? Hola? Hola, boa tarde.